Mira, Belino, ahora concéntrate que xa estamos grabando, que estaba desexando atoparme contigo, querido meu. Bueno, benvido ao novo curso da xente do redor. Pois xa estou aquí, xa con moitísimas ganas de vervos, sobre todo de verte a ti, porque levábamos sin vernos 2 meses, ou unha cousa así, Moito que xa é tempo. unha barbaridade, Unha non? barbaridade, eu non daba xa dormido. Pero dices que cheguei oportunamente, Sí. porque claro, como vamos a ir ao UF, o Festival de Cine de Ourense, que é mañá Ali xa nos venres, nominan este ano, me este ano parece, nominan, sí, justamente. creo que estamos Claro, nominados eu que facía só así igual co ti. ano pasado. No, aparte non procedía, e na que No, a fora mí eu só ano en me camilla nominaban, ou como fora, íamos os dous, A mí non só íamos a ano me estar os dous. nominaban, porque somos Entonces, parella. bueno, pues con moitas ganas de abrir o curso, con moitas ganas de comezar ca revista que estamos maquetando, o número 16, e temos que tamén presentar a portada, que sabes que estas cousas, bueno, hai unha bueno. incógnita moi grande ca portada, que non se podo contar porque é secreto de Estado. Aínda non podemos falar nada dese tema. Bueno, igual É que home ou muller? vamos a dar unha pista. É muller, É muller. pinta moi ben, Repite ou é nova? xa fixo algunha portada de nosa xente do redor. E non digo máis, hasta aí podo Eu contar. penso que, bueno, pois deixámoslo aí aos nosos queridos amigos a ver quen Despois acerta, que non chicos? digan que non lle damos pistas, Cabellino non conta, non sei que. Aquí. O que pasa é que eu conto onde hai que contar. Correcto. E no Canal Cultura, Marina Sánchez, que, por certo, sigue medrando. Eu estou enfermo de os suscriptores e a xente, as visualizacións siguen medrando día a día. estou Eu de vez en contenta. cando botei un ollo e vexo que, bueno, Estamos moi contentos, estamos moi contentos todo. todos, esta familia da cultura. Entón, pois, bueno, iso é un placer para todos. Sí. E están ben agora tamén o encontro do Círculo Poético, o encontro internacional, que Sí, tamén aí que tenemos apoiar que os nosos estar e apoiar. compañeiros. É un pouco, pois, o que falamos sempre, é dicir, a cultura é unha irmandade, e dentro desa irmandade nos querémola prolongar, querémola ampliar de tal maneira, pois, que se faga universal dende Ourense Para o mundo. porque non hai que deixar de lembrar nunca que o grupo e o movimento Nosa Xente do Redor nace en Ourense, pertence a Ourense, con independencia de que teña esas ansias de voar e de, bueno, agora xa internacional, sabes que estamos en Portugal, estamos con outra coletánea, Estamos en México, estamos en Nova York, estamos en moitos sitios Unidos, xa. en USA, en Colombia, estamos en moitos sitios, en moitos Argentina. sitios, Argentina, e creo que tamén temos moi pendiente unha visita, me entrevistaste a unha persona En Córdoba. en Córdoba, Estamos convidados, e a Córdoba tenemos que A Casa da Cultura a Casa de Galicia, perdón. A Casa de Galicia con Rosa Outeiriño, que estivo aquí no verán, e convidoume, dixo, bueno, que fixera extensible a invitación, o convite para toda a xente do redor. Vale, iremos vestidos de gaiteiros, porque de toreros non nos pega. Imos como que irás a Belino, ti e eu imos de Rosalía e de Otero. Exacto. Aparte vale máis o chaleque este. Ti estarme de chaleque, eu estou de falda longa, bueno, aquí estamos todos Que xa guapísimos. pouco temos que arranxar. E nada, é dicir a xente que nos sigue que non vamos a parar, que un pequeno lapsus, unha pequena parada no camiño que trouxe esta enfermidade non sirve máis que para impulsarnos de novo e abogar como o fénix que renace das súas propias cinzas, efectivamente, e con esas cinzas que están cargadas de amor e de polvo enamorado, pois decir que nós temos esas cinzas namoradas da poesía, da literatura, da cultura, e que as vamos esparexar, que me gusta moito esta palabra, esparexar por todo o mundo da cultura que nos queira acompañar e que quere ser parte de nós, a xente do redor, por suposto, do canal clave da cidade, Marina Sánchez, Canal Cultura. E sempre, grazas a ti tamén, director, e sempre venerando os da xerazón nós, que son os que nos dan ese nome, e os que nos lle rendimos tributo para decir que aí naceu ese xérmolo
esa idea de liberdade que temos os galegos. Sen dúbida. E non querendo compararnos, porque claro, que Para nada. seres serán inigualables, seguramente. Totalmente. Pero sí compararnos no espírito e nas ganas de facer cousas por a cultura. E do amor a de sacar Galicia. adiante, do amor a Galicia, efectivamente. Bueno, pois que me encanta que estés de novo xa recuperadiño. Aquí ustedes, compañeros da xente do redor, por fin o noso capitán está aí con ese sorriso tan maravilloso que sempre nos Vamos alá regala. e a por todas, non? Que sin ti faltanos un moi grande anaco no corazón, Abelino, e que estou encantada de que estés así de guapo e de ben. Un biquiño para todos, Bicos amigos. para todos. Aquí o tedes, vou vos deixar en plano.